Es café, una brisa, toma sueño, escapé. Sin saber que todo rato estaba allí. A deriva de una vida que olvidé. Coseus demos a sus cosas a dormir. Llevamos 3 semanas en folga. E temos claro que non imos a recuar ata que a patronal se xaquen de tratarnos co respeto que merecemos. Que non pensen estes señores de Madrid que por moito que estean o quente da calefacción das grandes torres que van a dobregar as limpadoras de Lugo. Foi ben certo que con medo non conseguiches fuxir. Estamos no mes de novembro. Mes no que se celebra o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres. É un convenio colectivo cunhas condicións laborais de absoluta precariedade, marcado polo índice alto de parcialidade de xornada, salarios baixos e onde o 95% de persoal somos mulleres, tamén é violencia contra as mulleres. Somos traballadores e traballadoras moi dignas. Estamos hoxe aquí para amosarlle a patronal que non nos imos enrugar por moito temporal que veña. E que estamos fortes e unidas en loitar por un convenio digno. Pero non nos esquezamos de que aparte de estar loitando contra a patronal, estamos loitando tamén con 2 sindicatos que hoxe non están aquí. É difícil o que estáis pasando. Tens que ser conscientes de que este é un exemplo para o resto das provincias e para o resto dos sectores. As mulleres demostramos nestas ocasións que somos as máis puteadas, as máis manipuladas, pero que somos, ao final, as que tiramos do carro e as que aguantamos hasta o último momento.